O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, informou que o concello vai realizar importantes obras de saneamento e asfaltado en distintas zonas do municipio. O rexedor local salientou que tras unha xuntanza da Mesa de Contratación Permanente sacáronse a licitación un total de 5 proxectos. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, informou que o concello vai realizar importantes obras de saneamento e asfaltado en distintas zonas do municipio. O rexedor local salientou que tras unha xuntanza da Mesa de Contratación Permanente sacáronse a licitación un total de 5 proxectos. Ademais, indicou que nos vindeiros días coñeceranse as empresas adxudicatarias das actuacións. Unha mesa de contratación permanente que está no concello para atender os asuntos de contratación de obras. Onte tivo unha primeira xuntanza na que se sacaron a licitación 5 proxectos. Son 5 proxectos os que se presentaron na modalidade que ora existe de acceso aberto a calqueira empresa, un total de máis de 80 propostas económicas. Esa mesa, xa digo, para 5 dá unha media importante de presentación de empresas, desde 15, que é a media normal, hasta unha que tiña cerca de 30 propostas do saneamento de Foxacos. Entón, onte se abriron as propostas de maneira electrónica e, xa digo, están xa sobre a mesa abertas as propostas económicas destas actuacións. Son 5 obras, sumaránse 3 nas semanas vindeiras, pero estas 5 son o saneamento de Foxacos, saneamento e abastecemento de Lustres, a obra tamén de asfaltado de Leiro a Asados, e algunha outra actuación hasta completar esas 5 das que acabo de dar conta e que son actuacións importantes. E xa digo, nos vindeiros días irase refacendo a documentación administrativa para desvelar que empresas son as adxudicatarias da actuación.